A ruta das tres cruces en Rianxo conta con novos atractivos no seu percorrido colocaron seu miradoiro, paneis e sogos interactivos. Ademais, esta mañá a Concelleira de Turismo Adelina Cés falou sobre os traballos que se levaron a cabo. Fai uns días, a Consellería de Turismo do Concello de Rianxo recepcionou a obra efectuada na Ruta das Trece Cruces. A actuación, que foi financiada con fondos da Rede Natura, ofrece varias novidades, xa que no seu percorrido colocaron sú miradoiro que serve tamén como observatorio ornitolóxico, a vez que se puxeron paneis interpretativos, xogos interactivos e indicadores ao longo do trazado xa temos aberto ao o paseo hasta as trece cruces con unha inversión que, que nos dou a Xunta de Galicia de daza sete mil euros que que é unha subvención da Rede Natura, porque ese tramo de, de río pertenece a, a Rede Natura, e entonces o que fixemos pois, foi poñer en valor ese espacio, no que hai unha diversidade tanto marítima, acuática e de aves que anidan ali, que se poden apreciar nas distintas épocas do do ano. Por último, a conselleira de Turismo sinalou que a ruta das 13 Cruces tan só se pode acceder a pé, xa que se trata dun lugar da rede natura.